Esta mañá tivo lugar a presentación da mostra de teatro que vai dar comezo este sábado ás nove e media. Ao acto asistiron a Concelleira e o Técnico de Cultura. Un total de sete compañías van a amenizar as noites ribeirenses a tou 5 de decembro. Entre elas están Más Teatro, Abra Palabra, Mala Sombra, Produccións e Boneca Lareta. Un ano máis, a Concellería de Cultura e Festeixos de Ribeira ven de programar a mostra de teatro que todos os anos achega a nosa cidade unha escolma das mellores montaxes que se están a representar en todos os estearios da nosa comunidade. Como novidade, informar que este ano incluímos en colaboración co Departamento de Normalización Lingüística a proxección do filme O que hai que facer para non ir ao mar, Unha viaxe a través do Teatro Galego, dirixida por Iago Vázquez, que, aínda que nombrado así eh, non nos diga moito, reseñar que é o fillo dun dos actores de máis peso na Estea Galega e, ademais, eh, nado en Ribeira. Estou a referirme a Tuto Vázquez. Coñecido por todos, e, eh, tristemente desaparecido fai uns anos un total de sete compañías teatrais que xunto a dúas proxeccións eh, que se levarán a cabo unha para público en xeral e outra en horario matinal para centros de ensino de secundaria conforman un calendario máis que salientable para calquera cidade que aspire a ser capital cultural. Cea con pixama é a obra que vai dar comezo co itinerario teatral. Trátase dunha comedia dunha noite moi movida onde unha parella de amantes quedan escondidas. Eh, daremos o pistoletazo de salida a esta mostra de teatro o vindeiro sábado, pasado mañán, día 25, coa función de máis teatro Cea con pixama, que, ainda que como decía ela tamén, na programación inicial eh, a función titulaba Se vai a tropa, pois, debido a ese problema personal da compañía, pois, eh, bueno, ao final eles fixeron imposible eh, para poder estar aquí con nós e veñen coa función CEA con pixama A xenose da obra trata de, bueno, aproveitando que a súa muller ten que visitar a súa nai Pedro invita a súa amante a pasar a fin de semana con él e tamén a un amigo para ter unha coartada Todo é perfecto. Incluso contratou unha cociñeira para que non lles falte de nada, pero as cousas non lle saen como ele esperaba e a velada romántica remata converténdose nunha noite moi movida na que todos finxen ser o que non son para evitar ser descubertos. Xa o día 31, que o venres da semana seguinte, e a partir dese de día xa todos os venres serán os días de teatro, estará con nos, como decía, o día 31 a compañía Xoré Teatro coa función O Segredo de Uxía que ven sendo, como decía tamén a Concelleira, unha segunda parte da función que ano pasado eh, pusieron xa en escena tamén na mostra de teatro aquí en Ribeira que se titulaba A Procura dos Sentidos esta, a deste ano concretamente é O Segredo de Uxía e eh, xustamente eh, vai un pouco dirixida a público familiar pensando sempre casi no infantil, a partir de oito ou nove anos, e coñendo tamén xa un público juvenil, máis que nada pola temática. non. Eh. A entrada será de balde a todas as obras e as compañías que máis gustaron en anos anteriores, repetirán para todos aqueles que queiran asistir.